outro instrumento que coñecedes todos, supoño, non? É este de aquí. É unha pandeireta. Ben, a pandeireta, como vedes, tamén ten un parche, unha piel, unha membrana e un membranófono, pero ademais ten estas pezas metálicas chamadas ferreñas que hoxe en día sabedes de que material se fan? De aceiro non, metal normal, do que se fan as latas de conserva. Os artesáns van ás fábricas de latas de conserva a buscar planchas deste material, con material que usan eles, para facer estas ferreñas. Estas ferreñas logo as meten nunha troqueladora que o que fai cortalas e darle a forma que ten. Ten un molde de aceiro, é unha máquina que fai como unha taladradora de bulatos, de papel. Entón, pois, dan a forma e logo as van metendo neste aro que non deixa de ser unha táboa, neste caso é piñeiro, pode ser de nogueira. No caso dos instrumentos dos membranófonos, o que se refire o tamborero, o bombo, a pandeireta, non teñen que ser materiais duros, todo o contrario. Aquí necesitamos que se sean materiais flexibles para precisamente poder virarlos. Neste caso, esta táboa de madeira, hai diferentes aparatos, hai unhas prensas que se mete a táboa por un lado e a prensa pasa por 3 rodillos esa táboa e vai virando a madeira ata poñela redonda. Logo tamén hai outros procesos, tamén ferven, hai outros sitios que ferven a madeira para ablandala tamén, e aí a meten un molde e tamén ata que seca queda a madeira tirada, etc. Vedes que é unha madeira simple. E logo, a forma de tocar, pois, en todo o mundo, collen a pandeireta coa man esquerda e moven a man dereita para facer soar a pandeireta. Para isto. Pero en Galicia somos moi especiais. Somos o único país do mundo donde movemos a pandeireta e facemos da pandeireta un instrumento moito máis espectacular. Sobre todo, cando facemos o que lle chamamos o riscado. Que pasar o dedo por aquí, despois o que queda probar, tamén o pode probar, que é moi fácil. Facemos este riscado e logo, como decía, a man esquerda permanece máis ou menos parada e movemos a pandeireta. Podemos riscar con calquera lado. E tamén se fan cousas. O que teñen as pandeiretas, que por moi forte que lle des non suelen voltar. Por exemplo, facemos isto, non lo hacemos. Isto pegamos muchas veces para tocar.